e a diversión, digitalizado para a ocasión, introducidos en canles, os ollos atentos aos escaparates, diversión de sometemento, ocio envelenamento, a cultura elevada, nun ascensor, a seguinte planta, consumamos, consumimos. Del micro. Viaxamos polas ladeiras dos desertos máis cheos de area e de espantos, e as nosas bágoas non chegan para paliar a sede dos nosos dromedarios, que xa sucumben no torbellino da treboada. A ira tecnoilóxica. Síntome tan só hoxe, escoitando a vella vasca, que nunca imaginara recibir con alegría o spam na caixa do correo. O mundo dos globos remata, comeza o mundo dos lobos, cordeiriño gasoso, flotando sen fío, tentando evitar os dentes agudos no ar. Dona Bolboreta Calceta, a fráxil liberdade de xuntar as as e aplaudir. Marca España. España é moi difícil, como as matemáticas, non cadran os números, nin os da Bonoloto, nin os da Flor do Loto. España é moi difícil, como as linguaxes ten idiomas impropios, que os fala xente sen propiedade, que os fala xente dependente e subhumana. España é moi difícil, conversar con Alzheimer de fantasmas, enterradas en cunetas, con todo tipo de escafandros sen abrelatas. España é moi difícil, atrapar os coellos da túa grande chisteira, enchida de pombas, cagadas de medo rebordan, e bordan en vermello onte. España é moi difícil, a camisa branca da túa esperanza, porque as manchas por toda Castela e demais provincias supéranche, nin a lixivia da túa gorxa purificaría García. España é moi difícil, desfalcar e que te collan, malversar habendo grandes poetas. Resulta complicado e ata complexo entrar no cárcere e ser preso por evadir ou dividir e multiplicar os beneficios nacionais. É máis doado desafiuzar. España é moi difícil recortar os papéis desclasificados, desclasificar os recortados, prometer metais preciosos, e iso que aí están, apuntando as cacholas. España libre e lebre. España é moi difícil que exista pobreza neste país de riqueza. Non é nada positivo erguer voces disonantes dos pensamentos dominantes, e non se debe estar separado para sacar e meter os partidos nos congresos e nos estadios. O que importa o resultado. España é moi difícil, e tanto a tanto, transición tras transición, camiñando cara atrás, ao unísono cos outros veciños, fustigamos razóns para continuar co declive desta hipergrande nación. España é moi difícil. A realidade é unha tumba de soños, a realidade é unha rumba de pesadelos, a realidade é unha tómbola de luce de cor, a realidade é unha ruleta rusa de estranotes, a realidade é unha menestra de verduras, a realidade é un océano de bágoas contidas, a realidade é pis, a realidade é unha sombra, un freo, unha catapulta, a realidade é un xogo sorpresa con data de caducidade, a realidade é unha raqueta con medio golpes, a realidade é unha maceta. que se ten na cabeza. A realidade é martelo, a realidade é sacrificio, a realidade é piruleta, a realidade é relevo, a realidade é engurra, a realidade é sucos e entradas, a realidade é extrañas, a realidade é lúa e terra, a realidade é un tanatorio limpando a borracha, a realidade é baralla, a realidade é catedral, a realidade é a todo gas, a realidade con menos mecha, a realidade é longaniza, a realidade é borboleta, a realidade é redundancia e onomatopeia, a realidade é en principio, a realidade é a súa vez, a realidade é final da contenda. Se vos puderan refuxiar nos poemas, mirar cara os versos, protexervos en cada palabra, con cada letra, mas o elenco das metáforas non basta, e pesan moito máis as estadísticas, o desamparo dunhas matemáticas belixerantes e belicosas, terroríficas, o alzado de muros con métricas de altura, sen versos libres, estados da materia realista, que vos empurran a ignorancia e a morte capital.